O Curtas prepárase para vivir unha intensa edición de 10 días. Entre o 27 de outubro e o 5 de novembro, Vilagarcía collerá infinidade de actividades. Para mostra, os datos do festival. Participarán 10 estrelas mundiais e 31 países. Haberá máis dun cento de estreas desde as internacionais, o que se traduce en máis de 62 horas de proxeccións. Son 105 estreas en total, se non me equivoco, das cales 10 son estreas mundiais, en total hai 48 estreas en Galicia, 37 en España, 6 en Europa e 2 internacionais. Entre os convidados, visitas de peso. Destacar entre os convidados a presencia de Neil Marshall, o director británico que dirixiu os 2 mellores episodios ou os 2 episodios máis valorados de Xogo de Tronos. Ademais, o Curtas ofrece moito máis con propostas paralelas durante os 10 días, entre elas unha novidade, unha cea gourmet preparada por Miguel Mosteiro cun menú inspirado no Exorcista. Só haberá prazas para 60 persoas. Unha experiencia aterradora e única baseada no Exorcista para todos os estómagos, aínda que de entrada o menú pode soar un pouquiño extravagante, un menú delicioso. Outra das novidades é o Samaín arrepiante o día 31, que inclúe espectáculos de rúa, proxeccións de curtas de terror ou un desfile da Santa Compaña. Todo isto coa implicación do tecido asociativo vilagarcián, do mesmo xeito que ocorre coa Noite Meiga, unha proposta que tamén tomará as rúas da cidade. A trasladamos para o Curtas durante este festival, o 28 de outubro, porque, temáticamente ten todo o sentido, non? Ao final estamos falando de meigas, de poboados, de maxia, e encaixa perfectamente, así que aquí o trasladamos para o 28 e, como sempre, contaremos con 10 colectivos da cidade. O menú do Curtas é tamén un polo de atracción para centos de persoas que aproveitan o festival para visitar Vilagarcía. Hai un obxectivo que nos marcamos sempre os representantes dos concellos, os concellos, que tratar de desestacionalizar e alongar e ser atractivos ao longo de todo o ano para visitantes. E creo, sinceramente, que o Curtas ten moitísimo que ver. Outro atractivo a ter en conta atopámolo no Centro Comercial Arousa, onde poderemos visitar o coche fantástico e o coche dos cazafantasmas. A gala final do Curtas, onde se darán a coñecer os gañadores este ano, vaise celebrar o 4 de novembro. O evento inclúe tamén un concerto de Broken Pitch.